Todo o mundo quere ser galego e non faltan os motivos. Somos o país da muralla de Lugo e da Torre de Hércules, das Centolas e do Lacón con Grelos, de Rosalía e Castelao, das Illas Cíes e do Río Miño. Cun país como este, quen non quere ser galego? E os que xa o son buscan perfeccionarse. Pero onde conseguir o título de galego diplomado? Agora é fácil con Collidos nas Patacas. Collidos nas Patacas é un curso nada acelerado para ser galego ou galega sen esforzo. Hoxe, en Collidos nas Patacas, coñeceremos todo sobre o porco celta, dende a súa cría en liberdade ata os pratos máis saborosos que se poden cociñar. E para a segunda lección, imos explicar un sentimento galego onde haxa, a morriña. E para iso contaremos coa axuda dos mellores profesores na materia, os emigrantes. Atentos todos a estes dous temas doxe para ser galego diplomado. Comeza Collidos nas Patacas. Paco, ven. Mira esta carta. Mándanola dende Alemanha, pero é dun galego. Jesús Ben. Vaya, que nos conta, Suso? Pois ademais de que leva anos emigrado en Hannover, que en Alemanha o porco gustalles case tanto como os galegos. Imposible. Que sí, que teñen un montón de receitas e mesmo fan embutidos. Claro que non che son como nosos xamón e os nosos chourizos. É que é moi difícil estarlles á altura, Entón, Suso quere que lle contemos todo sobre o porco que tiñan eles na casa cando era neno. O porco celta. O porco celta, que gran asunto. Deixasme que o faga eu, Raquel. Bueno, de acordo, deixareite, Paco. Ademais é que Suso deu unha idea sobre cal pode ser a seguinte lección. Pois non perdades ollo, porque en Collidos nas Patacas imos coñecer todo o que un galego diplomado debe saber sobre o porco celta. Lección primeira, o porco celta. O porco é un elemento central na nosa gastronomía. Sen porco non hai cocido, nin lacón con grelos, nin churrasco, non hai nin bocadillo de chourizo. Usámolo para todo. Non hai dúbida de que para ser galego diplomado hai que sabelo todo sobre o porquiño, do rabo ao fuciño. E para sacar nota, ademais hai que coñecer ben a raza de porco propia de Galicia, o porco celta. Hola, que tal, Xosé? Bos días. Bos días. Benvido. Hola. Que tal? Ben, e ti? Ben. Pepe Balboa, criador de porco celta, collido nas patacas. Como enxeñeiro de camiños, viaxou por todo o mundo e cando se xubilou volveu a casa para criar porco celta. É dos que máis contribuíu á recuperación da raza. Cuidado, Paquiño. É que... Ai. Ahora te explico. Eu non lle fixen a piscina así. Carai, este sí que é un bo profesor. Aínda non lle fixen unha pregunta e xa me está dando a lección. Porque isto é imprescindible para a boa vida do porco. Aquí é onde se desparasita, é onde se refresca cando fai calor. Estou vendo que acertei plenamente, porque eu necesitaba un experto en porcos e ti xa estou vendo que o sabes todo. Pois, hombre, todo nunca se sabe, pero bastante sí. Cal é a historia desta raza de porco? De unha raza histórica, sobre todo histórica, porque o porco celta xa o levaban os celtas nas súas correrías polo mundo, xa levaban o porco como alimento primordial para a subsistencia. Clarísimo, o porco celta. En efecto, pupilos, o porco celta é propio de Galicia e ata comezos do século XX era a raza máis importante do país. Pero coa entrada de outras foráneas como alandras de Dinamarca, reduciuse e moito o número de exemplares autóctonos. En 1997 case non quedaban porcos celtas, estaban en perigo de extinción. Saltou a alarma e Pepe e outros como el uníronse para recuperalo. Por sorte, quedaban algúns exemplares illados e hoxe hai uns 3.200 porcos celtas repartidos en algo máis de 300 granxas por toda Galicia. E onde están esas granxas? Pois principalmente na provincia de Ourense, no sur da de Lugo e nas comarcas centrais da Coruña. Teño entendido que antiguamente era o porco que había en Galicia. Sí, pero con unha variedad. Rara vez se criaba en libertad.
E este animal, se se mete en cortello, genera moita grasa. Ti aquí telos soltos. Sí, por supuesto. No, no. Que como teñen que estar. Paren soltos, viven soltos e son soltos, son libres. Velos así ceibos dá gusto, pupilos. Pero houve un tempo no que case non se vían porcos celtas por Galicia. Esta raza estaba prácticamente perdida, teño entendido. Sí, Paco, estaba perdida porque, primeiro, su vida é moi lonxeva. El tarda moito en criarse para que se críe ben. Ten que matarse de mínimo 18 meses. Entonces, claro, nas casas eso, a rentabilidade non era boa. Había que matalo máximo no ano. Porque un porco de granxa normal dos que temos habitualmente nas casas, con canto tempo se mata? O que se come nas casas agora mismo dos mercados, ademais, 5 ou 6 meses. Claro, por iso era máis doado crialo porco branco. O celta precisa dun ano máis para estar grandiño. Pero creo que entón houbo xente, como a ti, que vos preocupastes por recuperar esta raza. Sí, empezouse a verse a procura de onde había algún. Cerca de Carballo atoparon unha femia, cerca de Santiago tamén, en la Costa da Morta outra. E faltaba un macho. E tamén o conseguiron por aí, por cerca de Carballo, tamén conseguiron un macho. E a partir de aí conseguimos repoboar toda a poboación de porco celta que hai hoxe en día. E de 4 exemplares, en menos de 20 anos pasaron a ser máis de 3.000. E un deses artífices foi Pepe. Sí, señor, por moito, máis de verdad, porque mira que cheguei a ter 400 e pico porcos. Vaya. No monte, todos soltos. E agora cantos tes? Agora non chega a 100. A ver, oío. Mira lo que traigo. Venga, vení por aquí, por allí, tonto el pijo. Vengan aquí. A comer, porquiños! É unha cousa, Pepe, que é o que diferenza o porco celta do resto dos porcos? Eu que lle vexo que ten unhas orellas moi grandes, que lle tapan os ollos. Esbelto. A barriga, por baixo, casi é plana, casi é recta. Sabes diferenciar o porco celta? Eu ben sei que non és celta, que és de Lalín. Pero atoparemos aquí alguén que nos saiba decir as diferenzas entre un porco común e un porco celta. O porco celta é un porco moito máis bravo, que habitualmente vive en liberdade no monte. Están en fincas ao aire libre. Son cerdos que corren mucho terreno, entonces las carnes son diferentes. Pero galego. As orellas normalmente tenes caídas, o fociño corto. Pechadas, carallo. Suele ser o porco celta bastante máis graso, suele ter un sabor bastante máis fuerte. Bueno, aparte do sabor, supoño que será a feitura do porco, non? O seu aspecto, o porco celta é moito máis peludo, me parece, creo recordar, e a cor da pele é diferente, un é rosiña e outro é tirando máis amarronado. Soen ser máis largos de corpo, menos anchos. Máis pequeno, máis oscuro, non? É máis pequerricho e máis oscuro, sí. Sí, ten manchas, verdad, sí. Pero mira, unha cousiña, eu que vexo é que este porco xa se distingue mesmo nos andares. Xa o ves camiñar, xa camiña distinto que un porco de granxa. Hombre, se non fora porque me caes ben, o andar da porca celta é hasta sexy. Pero que me contas, Pepe? Coidadiño, que o andar da porca celta é sexy. De lo esbelta que o chula que vai camiñando e ese movimento sinusoidal que eso é unha maravilla, eso fala da calidad. Ese corpo, a ver a que mantelo. Que é o que comen os porcos celtas, Pepe? Nada que non sea cereal, pasto e landra. Aquí que é o que lle botas de comer de cereal? Aquí ten millo, centeo, trigo e cebada. E creo que tamén hai algúns que comen castaña. Castaña, hombre, se encanta, a castaña se encanta. A castaña e a landra, de feito, ten máis ou menos os mesmos condicionantes alimentarios. Alumnos, tomade boa nota. Este porquiño que está aquí deitado así negro é carballés. Estes, barcinos. E se son un pouquiño máis brancos, dicimos que son santiagueses. Como marchan? Parece que non me queren. Eles teñen confianza contigo, comigo non. A mí non me queren. Non, claro que queren en cuanto estés aquí con eles. En cuanto lle des de comer e veñas con eles a falarlle
ten en conta que os porcos, eu digo só, os porcos son parte esencial da miña vida. Claro. Eu amo os porcos. Eu non podería botarlles un pouco de comer para que colleran confianza. Eu quero ser amigo dos porcos como a ti. Sí, vamos a intentarlo, vamos a darle un pouquinho de comer entre os dous, a ver se conseguimos... Que me collan cariño. Que te collan cariño. Seguro, porque ti te cara de boa persoa. Vamos a ver, vamos a probar, a ver. Para chamar por eles teño que dicir oío. Como é? Oío! Con esa voz, como te vas a facer caso? A ver, é que non teño voz de hombre. Hai que sacar... Non é a voz de hombre, como que non? Oío! Más o menos estaba aproximando. Mira, ya te miran. A ver logo, como é? Oío, oío. Por vamos a botar un pouco de cereal. Como era? Oío! Oye, Paco. Agora veñen. Que ben o faz? E cada vez que teñen crías, cantas crías teñen dunha vez, nun parto? Depende, pero o normal está entre 12 e 15. Son prolíficas, dan. Moito. Teño récord, teño en 21. E que tal saída ten a carne de porco celta no mercado? Xa se recoñece como un produto de calidade ou aínda falta? Non, se recoñece como un produto de calidade. O problema está na nosa parte. Non temos produción para a demanda que hai. Pepe, sabes que che digo que a min tamén se me fai a boca auga cando me falas do xamón de porco celta. Eu vou ir ver se consigo probar un bo prato de xamón de porco celta, oi. Parece moi ben. Un placer, Pepe. Lo mismo digo. Eu volver por aquí. Suerte. Graciñas. Venga, bo viaxe. Pero mirade que ben viven estes animais. Así normal que den unhas carnes e uns embutidos exquisitos. Non podemos acabar esta lección sen comer, pero claro, primeiro hai que pasar pola carnicería. Agora que o penso, con esas intencións, lóxico que non lles calla ben. E nesta empresa de Sarria teño un amigo que os sabe todo sobre a carne e os embutidos do porco celta. Hola, Óscar. Hola, Paco. Que tal estás? ¿Qué tal? Bos días. Bos días. Óscar Moreno, carniceiro collido nas patacas. A súa familia leva máis de 50 anos elaborando embutidos en Sarria. Foron uns pioneiros co porco celta, que agora é o seu produto estrela. Dixéronme que aquí traballades moito e moi ben coa carne de porco celta, mentíronme. No, en eso estamos. Estades agora traballando? Sí, ahora estamos con despiece de porco celta. Pódese ver aí, Sí, curiosear. pero antes tenemos que equiparnos en condiciones. Ah, ben, ben. A poñernos o traxe, pupilos. Cando imos ver cousas de comer, a hixiene é o primeiro. Perfecto. Perfecto. Xa estamos preparados para entrar Adentro. na carnicería. Mira, aquí podemos ver una de las grandes diferencias de un cerdo blanco y un cerdo celta. Este é un xamón de porco celta. De porco celta. Y Este este que porco temos aquí. blanco. Cámbiache o tamaño. Son animales pues, que tienen ya 12 meses Aquí. antes del sacrificio, ¿vale? Y el otro 5. 6, como mucho. Este ten o rabo colgando e todo. Sí, el porco celta es una de sus características. Tiene un rabo muy largo. En cambio, el porco de O blanco... porco que temos normalmente na casa sería unha cousa máis Efectivamente. pequeniña. Alumnos, rabo de porco celta, rabo de porco branco. En cuestión de rabos, a raza galega é superior. O despece do porco. Collede papel e lápis, pupilos. O despece do porco está bastante estandarizado e algúns manuais clasifícano en ata 17 pezas diferentes. A carne de porco ten 4 categorías. A extra é a mellor, o lombo e o solombo. Son pouco graxos, ideais para filetear. Despois está a carne de primeira, que son as costelas e o xamón. Adoitanse fritir, preparar no forno ou á brasa. E tamén está a categoría de segunda, a paleta e o magro de agulla, que se adoita facer asada ou para picar. Por último estaría a carne sen clasificar e que tanto nos gusta no cocido, o touciño, os pés e mans e a cachucha. No que nos poñemos todos de acordo é en que veña da parte da que veña, a carne do porco está boísima. Creo que unha das características do porco celta é que ten máis graxa. Sí, sí. Es un cerdo graso
Aí tendría cierta similitud con un ibérico. E logo non. Viven ceibos e aliméntanse de castañas e landras. Tiene una capa Esta muy capa de grasa non a tería un porco branco dos que temos na casa. Esa grasa le va a dar jugosidad durante la curación y a mayores esta grasa que vemos aquí infiltrada, esa es la que también a la carne le va a dar jugosidad. Isto é o que lle chamamos a veta do xamón. Efectivamente. Esta grasa que se ve aí entre a carne. Efectivamente. Ajá. Y este, pues más o menos ya estaría casi, bueno, ahora lo vamos a terminar de redondear ahí y estaría prácticamente preparado para ir a... Pero para facer xamón hai que botarlle sal. Canta sal fai falla, Óscar? Sal va a la sal en función del peso, va peso días y después va, ya digo, una curación mínima de 24 meses. Este xamón canto pesa? Hombre, ahora tranquilamente ha de pesar sobre 15 kilos. 15 pero kilos de después xamón. esto van a quedar en 8, por ahí. Case nada, 8 kilos, un xamón normal dos que temos todos na casa. Coño, ti que pesar pesa. Pesamos... Mira, pouco me equivoqué, 14,90 quebo. E despois de que pase un tempo no sal, xa está listo o xamón. Pois non, aínda ten que pasar polo secadoiro. Suben al secadero, que si queréis lo vemos después, cuando quieras. Pues mira, pues si me levas o secadeiro, eu Venga. encantado. Vamos allá. Xamón que non nos quede atrás. Mi madriña, que cantidad de xamóns que metes aquí colgados. Isto que lle chamamos a bodega, non? Esto es la bodega. Esto es Aquí la bodega. tenemos ya el jamón que ya está para comercializar. Este lote tiene 28 meses. 28 meses aquí secando, curando. Y son piezas, como comentábamos antes, entre los 7,5 kilos, los 8,5 kilos. Con este tipo de producto del porco celta podemos ir a cualquier mercado y competir con quien queramos. Porque isto xa o estás vendendo polo mundo adiante. Sí, de hecho empezamos a mandar modestamente, pero algunas cositas ya por la Unión Europea. Vaya, como o xamón ibérico. Este jamón no tiene en boca, no tiene nada que ver con un ibérico. La gente cuando compare el porco celta con el ibérico tiene que tener en cuenta que este animal es, digamos que la montanera hecha en Galicia, pero en Galicia no tenemos ni bellota amarga ni pasto seco, tenemos pasto verde y castaño. Castaña, que entonces máis es doce. un jamón más dulce y que oculta menos el toquecito de sal. Mira, aquí podemos ver otra diferencia entre el blanco y el celta. Eso xa é unha tocino peza. de porco celta. Por favor, mira, xa vemos o grosor aí absolutamente diferente. Vendo isto así, collemos un cacho deste touciño, botámoslo na pota do cocido e ten que darlle un sabor espectacular, extraordinario. No, sustancia ten. Panceta de porco celta. Quedadevos co detalle, alumnos, tamén hai porco celta de pata negra, como teñen pintas, ás veces, sen na pezuña, como é este caso. Óscar, ademais de xamóns, creo que tedes embutidos por aí. Salchichón, chorizo, lomo. Lévame a ver eses embutidos, anda. Pues vamos. E a ver se me cae algo de comer. Esta deduzo que é a sala onde curades os salchichóns, non? Efectivamente. Aquí hai moitísimos salchichóns. Canto producides vos? De porco celta en este momento estaremos en torno a unos 400, 500 kilos mensuales. Este es un salchichón de porco celta que está listo para la venta. Cantos días botou aí? 40. E o salchichón en Galicia gusta, o salchichón de porco celta. Gusta, pero más el chorizo. Mais o chourizo? Sí. Tamén tedes chourizos aquí, claro. Tamén. Tedes nunha sala como esta, non? Efectivamente. Quero ver Vamos. eses chourizos. Cal destes chourizos é o de porco celta. En Lalín presumimos de ser expertos en porco e todos os seus derivados. Veremos poñer a proba os seus veciños e a ver se me saben diferenciar entre chourizo de porco celta e chourizo de porco común. Home, este parece de porco celta e este parece normal. Este é de celta. Este huele fuerte. Notase máis a carne moito máis madura, como se tuviera máis tempo. Ten outras gracias. A pesar de que é un pouco máis blanca, non ten tanto maro, pero que a carne que é moi rica. A outra vez é os cúmulos de grasa separados, e esta vez é que todo Máis casi mixtiñas, uniforme. Más seco. Así que ten un sabor moito máis intenso. Ten moito máis corpo sabor que o porco normal. Está moi bo. Tan bueno os dos. Pois nunca eu supoño que non o sei, pero crudos teñen bastante diferencia, sí. Cantos chourizos caen o día? Jo, os que se topen na lareira.
Seguimos visitando a fábrica. Pupilos, nin vos imaginades como recenden os chourizos nada máis abrir a porta. Este chourizo fresco de porco celta aínda cheira a fume. Aquí notase que aínda o afuman con madeira de carballo, como se fixo toda a vida. Para comer ainda non vale, non? No, este no. Pero estes sí. Estes xa son os chourizos que están listos para comer. Efectivamente. Canto tempo botaron aquí? Bueno, como foi todo o proceso? Bueno, una vez salen del humo, los metemos en secadero. Depende para el tipo que se va a vender, tienen más curación o menos. Para venderlos para freír, para cocer o cosas así, pues llevan 8 días más o menos. Y después cuando se van a envasar al vacío ya solo valen para comer en crudo y ya tienen una curación mucho mayor, 18 días. Si quieres lo probamos, sí. Claro que quero probalo, xa non me dá chegado o momento a comer. É que se chega a hora de comer, non fai falla dicirmo 2 veces. Home, vexo que xa temos aquí un bodegón preparado para facer unha degustación completa de porco celta. Salchichón, lombo, el chourizos que trouxen eu y un jamón que estamos loncheándolo. Puedes aprovechar para probar. Alumnos, para cortar xamón hai que ter un coitelo ben afiado e moita precaución. Se queredes practicar na casa, facedeo con coidado, que non queremos que ninguén teña que ir a urxencias cun dedo cortado. A ver, coitelo plano. Sí. Arranco desde aquí. Sí. Esta manga delicada. Ai. E se me vou poñer a cortar xamón, teño que saber 3 cousas importantes. Primeiro, coller un coitelo plano. Segundo, facer cortes finos. E terceiro, cortar liscos máis ben pequenos. Prueba que esa sabe mejor. Esta ten graxa propia do porco celta. Que boa pinta. E non podía marchar de aquí sen probar o chourizo. Que rico, mi madriña. É que nin podo falar. Que se me fai a boca auga probando este chourizo. Mima, veña, dalle, ti, sigue cortando que... Sigo, seguimos papando. Xa comprobamos co xamón e o embutido de porco celta son deliciosos, pero a carne fresca ben cociñada é unha cousa espectacular. E para cociñar carne de porco celta vin ata Urdil de Enrois. Neste restaurante levan anos facendo receitas con porco celta. Manolo. Hola, Paco. ¿Qué tal estás? Aquí estamos, loitando. Manolo Pérez, restaurador collido nas patacas. Arranxou a casa onde naceu para dedicala ao turismo rural. Empezou a criar porco celta para ofrecérllelo aos clientes. E hoxe a fama do seu restaurante traspasa fronteiras. Pois eu andaba buscando un profesor que me descubrira as propiedades culinarias do porco celta e creo que aquí sodes uns especialistas na materia. Hombre, coido que estás no sitio adecuado. Porque aquí, se non me equivoco, criades en todo, non? Nos criamos e preparamos o porco celta. Preparades? Cal é o prato que máis vos piden os clientes? A ver, o plato máis demandado é a degustación de porco celta a plancha. Pinta moi ben eso, Pinta ben. Eu quero velo con estes olliños e, sobre todo, quero probalo, Vale, pois vamos a probalo, Imos aló. Vaya. Isto que tes aquí deduzo que xa é... Este material celta. Aquí temos, por exemplo, solomillo, temos segredo, temos presa, esta peza, temos o lomo e a chuleta. Partes magras que son as máis axeitadas para facer a prancha. Para a plancha, pois eu prefiro cortalas non demasiado gordas, así. Ti corta, Manolo, que eu xa me encargarei de papalo. Chuletas, pero tamén eso que as cociña ou disto encargas outra xente? Non, deso temos a chef de cociña, a muller, que se chama Ana, e ela é especialista na preparación. Manolo é un gran anfitrión, pero a xefa de cociña é a súa muller, Ana. O primeiro as patatas, non? Primeiro as patatas. E o aceite ten que estar moi quente? Normal, nin demasiado quente para que se vayan facendo pouquinho a pouco. E agora xa nos poñemos coa carne. Primeiro poño as chuletas.
Esta carne non é preciso poñela en adobo nin nada. Nada, non lle poñemos nada de nada, non lle fai falta. Cando a carne é boa, cun pouco sal, un pouco allo... E xa está, esa lle chega. Xa está? Xa está. Non é Vai necesario así. tampouco aceite nin nada. Non, non lle botamos nada, que a súa grasa xa lle chega. Que ben ole isto, mi madriña. Cantar un pouco máis, despois vai o secreto. E despois esa ao final, porque total casi que é volta e volta, non é máis. Xa podemos dar a volta. Que queda así ben douradinho. Eso queda douradinho, non... E por último, o solombo e a presa. Son carnes que nunca deben facerse de máis. Isto xa está. Isto estou vendo eu que fais enseguida. Faise moi pronto, sí, porque total non é... Como tampouco vai cortado demasiado gordo, pois así xa logo se fai. Cunhas patacas ben douradiñas, esta carne vai ser todo un espectáculo. Así que cociñas isto todos os días, aborrécelo xa ou... Para nada. Para nada. Para nada de nada, porque, xa digo, está moi bo. Co ben que cheira, isto non quero nin imaginar o rico que vai estar. Isto temos que comelo, Hombre. Imos xunto a Manolo. Vamos. Pero que maravilla, Manolo, que xa nos tes a mesa preparada. Hombre, todo a punto para probar ese porquiño celta. Mira que boa pinta ten. Non me dá chegado o momento de botarlle o dente a isto. El mellor sabor que pinta, vas a probar. Veña, para a mesa. E agora eu quero saber cal é a parte que máis lle sorprende normalmente aos clientes. Bueno, a que máis sole gustar é o segredo. O segredo que é este cachiño, verdade? Calquera das pezas que hai aquí, pois ten o seu sabor característico. Imos ver alá. De aspecto, fantástico. Saboroso, saboroso, sustancioso. Non é unha carne seca en absoluto. Supoño que terá boa parte de culpa a cociñeira de que a carne este ano punto. O porco á prancha está moi ben, pero de que outros xeitos cociñamos os galegos o porco celta? Son moitas as festas gastronómicas do porco celta que cada ano se celebran na nosa comunidade. A ocasión perfecta para dar a coñecer este alimento e probar novas receitas. A que non falla é o cocido de porco celta, un clásico. Os chourizos tamén teñen moita sona, pero unha receita que está a ter moi boa aceptación é a das filloas con roxóns de porco celta. Todo un éxito. Eu penso que temos que brindar polo rico que está este porco celta e porque é un sabor, ademais, que só se pode apreciar en Galicia, que por algo é a raza autóctona. Saúde! Saúde! Repaso da lección. O porco celta críase en liberdade, pupilos, e aliméntase de landras e castañas. É máis grande co porco común e destacan as súas orellas, que lle caen por diante da cara. A súa carne é de gran calidade, perfecta para facer xamóns, chourizos, salchichóns ou comela fresca. Un imprescindible é o cocido de porco celta. Eu creo que vou ter que facer un esforzo e seguir coa degustación para apreciar ben todos os matices. Fago porque é necesario para sacar o curso de galego diplomado, que eu veño aquí a traballar, non vos pensedes. Cando dis que tedes cocido? Seguimos encollidos nas patacas. A segunda das nosas leccións deste curso práctico e nada acelerado para ser galego sen esforzo vai espertar recordos en máis dun. Nin vos movades porque imos coñecer todo sobre a emigración galega. Dende o século XIX, centos de miles de galegos marcharon polo mundo adiante en busca de mellor fortuna. Para entender como foi a diáspora galega hai que saber que os nosos emigrantes abandonaron a terra con 3 destinos diferentes. Algúns cruzaron o charco para facer as Américas, outros emigraron cara a outros países de Europa e tamén os houbo que marcharon cara a outras comunidades autónomas, pero todos eles compartían un sentimento común: a morriña, o amor por Galicia e esas ganas de volver. E este é un tema que todo aspirante a diploma debe coñecer, así que atentos que aí vai a lección de hoxe.
Lección segunda, a morriña de verdade. A Galicia doxe produce de todo, aspirantes. Dende uns mexillóns fresquísimos ata moda para poñer guapo a medio mundo. E tamén viños de primeira, e coches, e barcos de todo tipo, e unhas vacas que dá gloria velas. Hai outro produto que nin se ve nin se palpa, pero tamén é moi galego, a morriña. Ai, a morriña! Todos os galegos que viviron e traballaron lonxe son auténticos catedráticos no asunto. E hoxe, encollidos nas patacas, imos coñecer un pouco a morriña galega de verdade. Estou nas costeiras, no concello ourensán de Avión. Esta é terra de migrantes. Houve un tempo no que prácticamente de cada casa marchaba alguén cara a América ou cara a Europa na procura de novas oportunidades. Algúns deles retornaron e trouxeron unha morea de recordos e de historias. Ese é o caso de Rosalía, que xa me está agardando por aquí. Hola, Rosalía. Buenos días, ya te estaba esperando, Tú sabes. Rosalía, emigrante collida nas patacas. Esta muller de morriña sabe bastante. Estivo varios anos en Venezuela por amor, pero tivo sempre a terra no pensamento e regresou en canto puido. Raquel, pasa. Pasa, como estiveron na tua casa, pasa. Moitas gracias. Pasa, pasa. Bueno, canta foto, cantos recordos, Rosalía? Sí, Outros tempos, tes isto cheo, Eu son moi amiga das fotos. Xa vexo, xa. Porque ti fuche, Rosalía, unha desas moitas galegas que xa hai uns anos tiveche que emigrar, non? Sí, no anos 60. No ano 60? Sí. E onde marchache? A Venezuela. Alá estuve 30 anos. E ganamos, foi ben, foi normal, por lo menos ganamos para fazer a casa, que eu non nací nesta casa, que nací nunha casa moi bella. Como é que chegou Rosalía a ter esta casa? Isto todo é novo, isto todo gracias á migración que se fixo tantas cousas boas, porque todos éramos pobres. Esta eres ti? Esa son eu. Pero eres moi boa moza. Home. Mirade pra aí, que planta tiña Rosalía. Teño como un recuerdo moi cariñoso, moi bonito, porque ben ves que guapa estaba. Cantos anos tiña? Aí tiña 16 anos. Foi antes de marchar. Home, moito antes. E logo, tan noviña, e marchas a Venezuela, por que marchache ti, Rosalía? Bueno, porque, mira, eu tiña que marchar, porque eu casei por poder e tiña lá un marido, tiña que ir ponda el. Casache por poder? Que iso de casar por poder? Bueno, porque como ele estaba lá e eu aquí, casamos por poder. Eu que caseime con o meu cuñado, que se chama Manuel. E ela casou lá con unha irmá que se chamaba Gerpina, ou Chamas, que está lá. E entonces, foi así a boda. Eu aquí casei con o meu cuñado e ela lá coa irmá. Eu conocía de aquí que éramos veciños. Pero o mozo meu non foi. Pero... E logo como foi? Sucedeu. Ele escreveu-me e eu escreveu. Eu mandei esa foto. E gustoulle. El casou comigo. Gustoulle, e chamoume. Veña, vamos casar. Veña, casamos. E para lá fun. E logo non houve unha boda ali? Alá non. Non. Alá non, porque a boda tiven aquí. Que tuve unha boa boda, mandamos cartos, matei un becerro e tuve moita xente a boda. Pero chegará lá non houve boda. Así que teu home estaba ali en Venezuela porque el foi anos antes que a ti. Si, 3 anos antes. 3 anos. O primeiro é o primeiro. Unha vez decididos a marchar, como o facían? Foi un barco tan malo, que 13 días para chegar a Venezuela. E o boleto, canto che costara, lembraste diso? Pois creo que 12.000 pesetas, 13.000 pesetas, máis ou menos. Por aí era a cousa. Atentos a este dato, aspirantes. Era moi habitual que primeiro viaxara un familiar e logo reclamase a outros, que chegaban a ese novo país logo de longas travesías por mar ou por terra. Clarísimo, a diáspora galega. Aspirantes, queredes saber o que é a morriña, pero a morriña de verdade? Collede papel e lápis. Dende 1900 saíron de Galicia como emigrantes preto d'1 millón de galegos. Durante un tempo o destino foi América, Argentina, Venezuela, México ou Cuba. Para moitos foi a posibilidade de progresar, pero o prezo era estar lonxe da casa, demasiado lonxe.
De Vigo a Bos Aires hai case 10.000 kilómetros e dende Lugo ata México 8.700. En un tempo no que unha carta podía tardar un mes en ir dun sitio a outro. Así que moitos países da América e tamén de Europa foron unha auténtica fábrica de morriña galega. E como foi iso, Rosalía, de chegar a un lugar tan novo e tan diferente? Foi bonito. Mira, cando cheguei a Guaira, era de noite. Mira, había un alumbrado. E mi madre, que bonito, porque era un alumbrado. E dixo, que bonito, Venezuela, madre mía. E tivo que causar boa impresión. Que recordos, Rosalía? Fermoso lembrar a primeira vez que pisaches Caracas. Cando cheguei a Caracas, a cousa cambiaba. Claro. Xa era, bueno, bonitísima. 30 anos estiveche 30 ali. anos. E que fixeche neses 30 anos? Traballei. A ver, en que? Tuve en pensións. E despois compramos unha parrillada. Unha parrillada. Para facer churrasco e... Churrasco, hamburguesas, perros calientes. E xa que falamos de comer, seguro que botas de menos algún prato típico dala. E tú tes que vir agora comigo á huerta, coller as verduras para levar a María, tomates, pimientos, para levar a María para a noite facer as carnitas. E eu vou facer arepas. Cadenitas e arepas. Xa me empeza a gustar máis por onde empeza a ir a cousa. Temos a recoller tomates e pimientos. Pecho aquí. Deixa, pecho. Ala. Deixa, Raquel, agora. E onde tes os pimentos? Aquí. A ver. Aquí. Imos levar pimientos e tomates. E tomates tamén. Imos levar tomates. Estes son pequenos, pero bueno, sí. Bueno, ala, botamos algún aquí. E os tomates que os tes aquí na mata. Ai, pois sí que son de ración. Parece que se dan ben os tomates nas costeiras. Mi madriña, que bicho. Xa temos aquí dabondo para a cena? Sí, xa nos chaja, sí. Bueno, pois imos logo. Vamos. Veña. Vamos. Cara onde emigrábamos os galegos? Os galegos vivimos a emigración de xeito escalonado nos 3 últimos séculos. Pero que países eliximos para traer de fora os nosos cartiños? Fomos emigrantes. Estivemos en Suiza, en Alemania. Yo tengo familia por todos los sitios de España. Venezuela, moitos, en México, en Argentina. Todo para América. En Argentina estuvo meu pai, precisamente. Suiza. Inglaterra. París. Italia. Fomos a Francia. Bueno, pues un está en Alemania, en América tamén, no Sudamérica, e andan por aí en diante, traballando como poden. Yo tamén he estado en el extranjero, en Bélgica, tamén. Y bueno, se dice que los gallegos somos emigrantes. Moitos dos galegos que emigraron a outros países volveron co cabo dos anos ás súas aldeas natais e hoxe comparten unha historia común que os mantén moi unidos. Por iso, os veciños das costeiras vense habitualmente e calquera excusa é boa para lembrar vellos tempos. E a excusa hoxe é cociñar pratos tradicionais de Latinoamérica con María, outra veciña das costeiras que emigrou, pero ela foi a México. Traedes todo o que vos pedín? Eu penso que sí, verdade? Bueno, pois que bueno. Pois ala, vamos, pasamos. María Mouriño, emigrante collida nas patacas. Sendo moi noviña, casou por poderes e emigrou a México para empezar unha nova vida. Un país do que conserva moi bons recordos e algo de vocabulario. Pasade, Raquel, a má Rosalía. A ver, deixamos isto de reunirse para lembrar vellos tempos está moi ben, Raquel. Pregúntalles aí como naceu a idea. Nós temos un grupo de pandereteiras. Entonces, unha vez á semana ensayamos. Hoxe nunha casa, mañá noutra, e así ímonos rotando, non? Hoxe tocou aquí. E hoxe tocou aquí. Entonces, pois inviteinos a comer os tacos. E así que preparamos os tacos e as arepas, e comemos aquí, e despois ensayamos. E despois tocamos unha pandereitada. Ela vai a preparar as arepas e ti os tacos mexicanos, por qué? Eu os tacos, porque estuve en México, emigrei moi joven. Sí, con cantos anos? 18 anos. Eu fume nos 68. E cando ti fuche en avión, aínda había xente que como Rosalía viaxaba en barco para ir ás Américas ou xa non? Non, ainda había, ainda se sabía que había porque creo que era un pouquiño máis económico co avión, porque o avión era unha cousa, era unha novedade. O avión, toda unha experiencia. Latinoamérica contades que vos recibiu ben,
pero seguro que máis dunha vez sentistes morriña por pasear aquí, nas costeiras. Veña, pois deixamos isto aquí e imos dar unha volta? Sí. Vamos. Vale, pois nada. Vamos. É que ao final as raíces dun tiran, Mirade como lle cambia o ton a Rosalía cando fala da súa casa. Esta é a casa onde eu nacín. María, a miña casa xa conoce, pero se vai na ver de novo. Mira, aquí é onde cociñábamos. E hasta cantos anos estiveche aquí, Rosalía? Hasta que me fui para Venezuela. Así que? Claro. Hasta que me fui. 18, 19 anos. 19 anos. Bueno, deixádevos de tanta plática, Raquel, porque se nos vai facer tarde para facer a cena. Ah, bueno, claro que deixamos todo para facer os tacos, as salsas, as arepas. Iso, non desperdiciedes unha oportunidade de gozar das arepas venezolanas e dos tacos mexicanos. Así que temos tacos mexicanos e arepas venezolanas. Os tacos primeiro, veña. E que leva salsa? A ver. Leva cebola, tomate, cilantro, aguacate. Aí están os chiles. Isto é para darlle un toque picante. Ese é para que pique. Vale. Cuidado, que eso hai que soplar. É peligroso? Vale. Ben, temos todos os ingredientes para a salsa dos tacos. Cebola, pemento, tomate, coandro, aguacate e chiles. E para o que non coñeza a comida mexicana, os tacos son unha especie de filloas pequenas recheas de carne. E botabades de menos a comida daqui de Galicia, era moi diferente. Que van, ya a comida mexicana é riquísima. Cando cheguei, para mí foi unha experiencia moi bonita e unha cousa, ver a México desde arriba do avión, tanta luz, tanta alumbrada, dixen, bueno, eu aquí cheguei a un paraíso. E igual que trouxeche aquí así algunhas receitas desa cociña mexicana, ti tamén levache ali algunhas receitas nosas galegas? Sí, a ver. Facer a tortilla, facer as filloas. Hai cousas que un galego nunca perde, pupilos. Un galego estando ali. E o meu fillo sempre lle falei. Eu aos meus fillos tamén saben falar os Sempre lle falei o gallego toda a vida, toda a vida. Na miña casa nunca se falou castellano. Non vos perdades, seguide con esa salsiña para os tacos. Todo ben picado, mesturámolo ben, e ollo cos chiles que pican. Mellor facemos outras salsas en el. É o momento do recheo do taco. Tenreira de carne galega. Areiñas de sal, volta e volta e lista. Así corta ben, María, que nos tacos mexicanos vai todo picadiño, ata a carne. Moito ollo, aspirantes. Iso que vemos aí son as tortillas para envolver os tacos. Pásanse volta e volta pola tixola para que estean máis flexibles. Co pico do gallo listo, ponse a carne con coidado na tortilla, presentámola bonita no prato e os tacos mexicanos xa están listos para comer. Mima, chegou a cabalería. Ela é miña tía e ela é a miña nai. Son irmás. As dúas. A miña nai estuve emigrada en Venezuela, depois marchou para México. Ai, sí, ti e a miña tía emigrou para Alemania. Ai, Ricardo, sí. Ai, Ricardo, sí. A la orilla del río te aguardo, si no vienes, a la orilla del río me tienes. Con música e todo, comezamos coas arepas. De millo amarelo. Mira. Vale. E canto que hai que botar? A fariña e disolvela en auga? Fariña e auga, os ingredientes básicos desta especie de pan que se fai en Venezuela. Queda amasar, facer as boliñas, que máis? Fritir. Ai, vai frita? Sí, claro. Bueno, tamén pode ir ao forno. Hai que darlle con xeito. Sí, sí, mellor dar con xeito. E logo ti, Luz, tamén emigrache cando eras nova? Pois sí. A onde fuche? Alemania. Bueno, ao principio xa sabes, por nun país onde non se entende fala, nin cousa ningún, é moi triste. Claro, porque o idioma é totalmente diferente. Pasábamos. Nin sabíamos facer os buenos días, ou dar os buenos días, nin sabíamos nada, nin pedir pan, nin agua, nin nada. E como te apañabas ali para... Por señas, que viña mandarnos o contrato, que la amiga que tiñamos ali, que la veciña, mandounos un contrato, e fomos con un contrato. Como van estas arepas? A ver, está feito, vamos, hai que fritilas. Hai que fritilas, pois veña, imos fritilas. Teñen unha pinta excelente.
Despois de aplanalas, hai que fritilas volta e volta, que non se queimen. Abrímolas polo medio e o recheo ao gusto de cada quen. Chourizo, queixo, fusión de sabores, vaya. Bueno, así que xa están aquí todos os artistas. Sí. Preparados para o ensayo. Logo cal cantamos, a ver. Pavo real. E por que esa? A ver, por que leximos esa? Porque ímos facer honor á nosa segunda patria e a España coas cantigas rayas. Ya se secó el arbolito donde dormía el pavo real. Ahora duerme el fuego la hora, duerme el fuego la hora, duerme el fuego como cualquier animal. Non, se ao final un bo galego ten saudade da comida, pero tamén da música. Dato importante pro noso curso. Seguimos, Raquel. En Pol, na provincia de Lugo, temos máis catedráticos sobre a morriña. Pero aquí cultíbana dun xeito diferente, con festa rachada. Atentos todos! Estou no municipio chairego de Pol, onde os emigrantes volven a casa por San Bartolo. Hoxe celebran a súa famosa festa do emigrante e por aquí está me agardando xa Silvestre, alguén que sabe moito diso da morriña. Bos días, Silvestre. Bos días, que hai? Benvida á festa do emigrante. Moitas aquí gracias. Aquí estamos un ano máis para celebrar os que estamos fora. Hasta que non morramos vendremos ca morriña. Silvestre Castro, emigrante collido nas patacas. Marchou a Barcelona cando aínda era neno e ali quedou, pero sempre que pode volve a Galicia. A terra tira moito. Así que cada ano, por estas datas máis ou menos, volve sempre a Galicia, non? Non perdoas. Non perdoas, sempre o 24 de agosto hai que estar en Galicia recordando que eu marcheime de moi noviño de Galicia, pero sempre teño morriña por Galicia. Iso non se perde, non? Non, nunca. Eu estou sempre que podo, agarimo a Galicia. Non vou a ningún sitio máis de vacacións, non fago vacacións, teño que ir a Galicia. E cantos anos hai xa que celebrades esta festa do emigrante? Pois levamos 32 anos e o que queda. E o que queda, longa vida. Pero aquí hai un bar aquí ao lado onde se fundou a festa do emigrante, cuando verdadeiramente empezou que era unha festiña pequena, pero cada día un pouco máis, e agora xa ves que hai moitos miles de personas. Pois veña, Raquel, lévanos a coñecer a esa xente. Hola. Hola, bons días. Mira os organizadores de la festa do emigrante. Así que hai uns 32 anos máis ou menos. 32 anos. Xurdiu todo iso neste bar, o sea, como foi todo iso? A ver. Pois moi fácil, precisamente aquí nesta esquina. Aquí onde estamos agora? Onde estamos agora. E dixemos, coño, temos que facer unha festa distinta. Pero depois tiñamos o problema do nome. E un dos compañeiros, Arcadio, era emigrante. Estaba en Suiza. E ocorriusenos, pois, festa... Festa do emigrante. Non do emigrante. O emigrante. Ah, porque é unha homenaxe, en realidad. É unha homenaxe ao emigrante, non é a do emigrante. Boa puntualización. Pol homenaxea aos emigrantes con esta escultura. E xa que estamos, imos coñecer a Manolita, a muller de Silvestre. Bueno, pois este é a casa da Manolita, da miña muller, que vamos cada ano robando un pouco. E todos estamos esperando para ir á festa do emigrante. Manolita naceu en Pol e sempre que pode volve a esta casa que lle trae moitos recordos. Seguro que Manolita soubo moi ben o que era a morriña, mesmo antes de marchar. Porque ti con cantos anos marchache? Aos 18 anos xa marchei para Barcelona. Entonces, a raíz de aí, pouco axudei. Que cando me marchei, eu tiña a sensación, meu pai era moi duro. Eu tiña a sensación de que meu pai non nos quería moito, que lo que... Sí. Pero cando cheguei á estación e vin chorar a meu pai, que non vira chorar nunca, aquelo foi demasiado. Se houbera podido volver naquele momento, xa daba volta para atrás. Dime aquí, Manolita, que ela, con 18 anos, emigrou a Barcelona. Entendo que foi onde vos coñecestes, non? Sí, claro, claro.
Non era doado deixar a familia atrás, pero os galegos soubemos ver o lado positivo e crear familias e negocios na diáspora. Empecé a traballar no restaurante Carballeira. Ali aprendín o oficio. A verdad que era o número 1 de España entonces. Sí. Cantos anos tiñas cando montaches a Casa Castro? 22 ou 23. E como lle chamaban o voso restaurante? Bueno, pois cando empezamos ali que era moi pequeniña, era unha bodega, tiñamos unha terraza moi grande, chamaban o hormiguero. O hormiguero. Porque a xente peleábase por sentarse nunha terraza, na nosa terraza. Hasta 120. As portas que tiraba a xente... Para as verbenas de San Juan. Cando sacaban as portas, nos cambiábamos, nosotros poníamos las de mesa. Non había outra cosa. Reciclaxe. Un mantelito de papel encima, e caixa de cerveza e unha mesa de 10. Oye, pero fantástico, a xente contenta. Que traían os emigrantes galegos? Os emigrantes galegos retornados de América recoñecíanse polas súas vestimentas e os europeos polos coches nos que se deixaban ver. Pero que outras cousas portaban nas súas maletas? Pois un poquito de inglés, nada máis. Eu trouxe algunhas costumbres da comida. El embutido que aquí no había, pues lo traíamos allá, la catalana, las butifarras. Ese sí que traen as costumbres, sí, o bacalao a pimpín, os de Bilbao, os de Barcelona, os caracoles. En Alemania la cerveza, claro. Comprouse un coche, un tractor, vestíanse, amoblábanse, compraban pisos. Estas zapatillas se me trouxeron de lá. Pues mira, o que me encantaba a min, o chocolate. Y bueno, el alemán. Yo he traído el alemán. Un alemán y el idioma también. O alemán? Sí. O mellor que trouxo, Claro, non? claro. O mellor foi conseguir alá. Claro. A ver, onde tes as miñas empanadas? Pupilos, toca agora facer os recados, que haberá que levar algo de comer á festa do emigrante. Bueno, pois, ves traendo empanadas que hai que comer, xa hai que comer moito. Cantas levamos, a ver? Ahora leva 4. Moita xente, non? Que marchou como el na época... Claro, daquela había que emigrar, que aquí unha situación mala. Daquela era crisis, non agora. Pero bueno, eu penso que o que foi por aí adiante, pois, polo menos viu o mundo e tratou de... da situación. Eu tamén fui emigrante. Ah, tamén? Tamén fui emigrante. Ah, sí? Tamén estuve en Barcelona. Como é que a xente da mesma aldea acababa sempre no mesmo sitio? Porque claro, antes marchaba a xente, léveme pa ali, entón todo aquel pueblo marchaba pa ali. Claro, porque funcionaba dese xeito, non? Uns levaban aos outros. Ti comentábasme que a ti xa tiñas en Barcelona traballo. Sí, Como sí. funcionaba iso? E alguén e logo chamaba o resto? En Barcelona, en La Farga, unha fábrica de cobre moi importante, la máis importante de España que había, solamente quería gallegos. Porque somos unha xente moi traballadora, pero cando toca divertirse tamén sabemos, sobre todo se hai comida adiante. É hora? Hai que ir a comer. Xa é hora. Hala, hasta logo. A ver. Bon provecho. Moitas gracias. Que festaza teñen montada en Pol. A ocasión o merece. Música, baile, viño, filloas. Adeus á morriña. Pero hoxe aquí vimos de convidados. Quen organiza hoxe esta comilona? A ver. Isto organiza o meu amigo Bernabé. E sempre organizades esta tan grande, con tanta hai xente? 32 anos que organizamos dunha maneira ou doutra. Empezamos a vir con carro de vacas, e comíamos no carro e traíamos un barrico de viño, como antigamente viñamos vestidos con zocas, como antigamente. Como antano, sí. E aquí foi moita xente, non? A que emigrou e que agora ven aquí a festexar. Bueno, sí, hai bastante. Eu teño invitados pois, que emigraron tamén, fai anos. Eu E tamén ti fui emigrante. Sí. Ah, e onde estiveche ti? No ano 72. A onde fuche? Há moitos anos, a Alemania. Pois mira, marchei porque había moitos veciños alá, dunha que éramos varios irmãos e alguén tiña que marchar da casa para ganar algo. Xa vedes aspirantes a Latinoamérica, a Europa ou a outras provincias españolas. Foron os lugares onde os galegos cultivaron a morriña. Son de Lugo. E ven sempre todos os anos? Todos os anos, exclusivamente a vir aquí. E vostede tamén tivo que emigrar no seu momento? Eu tamén marchei para Barcelona e levo alá 56 anos en Barcelona. Todos os veranos vimos para Galicia. E vostede nese tempo que pasaba tamén por ali, pero non botaba de menos así a terriña? Muchísimo, muchísimo. Eu a terra daqui botena toda a vida en falta. Sí? Así era. Temos vido aquí a Galicia, collelo o coche en Barcelona
estar aquí 2 días e marchar para Barcelona outra vez. Claro que sí, volver estar na casa ben o merece. Moito máis se é para volver xuntarse cos amigos e coa familia. Que vivan os galegos todos! Repaso da lección. Imos recordar o que nos contaron da emigración galega. Adoitaba emigrar a xente das aldeas e, segundo a vila, acababan todos no mesmo sitio, porque o que viaxaba primeiro reclamaba a familiares e veciños. América, Europa e outros puntos de España eran os lugares aos que marchábamos. Uns volveron ao cabo dos anos e outros montaron un negocio e quedaron. Pero en canto poden, volven de visita, que a terra tira moito. Ser galego diplomado é fácil co curso práctico e nada acelerado de Collidos nas Patacas. Ata a próxima!